Bienvenidos a esta nueva sesión de preguntas del Ateneo. Y el Ateneo, como realmente es una entidad comprometida para dar visibilidad a los problemas que nos afectan a los compostelanos, pues no podíamos acabar la temporada de esta sesión de los lunes sin abordar un tema candente y actual de nuestra ciudad, como es el tema de la depuradora. Un poco para mitigar el desconcierto en el que estamos los ciudadanos ante las declaraciones controvertidas de nuestros gobernantes, pues hemos elegido un camino, el científico, que la UNESCO años atrás señalaba de la siguiente manera. Me vais a permitir leer un texto muy rápidamente. Decía la UNESCO que la ciencia debe responder a las necesidades de la sociedad y a los desafíos mundiales. La toma de conciencia y el compromiso del gran público con la ciencia y la educación ciudadana, incluyendo la divulgación científica, son esenciales para que los individuos tengan información suficiente para tomar decisiones razonadas a nivel personal y profesional. Los gobiernos deben basar sus políticas sanitarias o agrícolas en información científica de calidad y los parlamentos que legislan sobre cuestiones sociales han de conocer las últimas investigaciones a la materia. Los gobiernos necesitan comprender los aspectos científicos de los grandes desafíos mundiales, como el cambio climático, la salud del océano, la pérdida de biodiversidad y la seguridad del agua dulce. Para afrontar los desafíos del desarrollo sostenible, gobiernos y ciudadanos tienen que entender el lenguaje de la ciencia y adquirir una cultura científica. Y asimismo, los científicos han de comprender los problemas a los que se enfrentan los gobernantes y esforzarse en buscar soluciones pertinentes y comprensibles para los gobiernos y la sociedad en general. Hasta aquí está un documento de la UNESCO sobre las relaciones científicos-gobernantes. Pues bien, realmente para ilustrarnos en este sentido sobre el tema de la depuradora tenemos con nosotros al profesor Juan Manuel Garrido. Juan Manuel Garrido se licenció en Ciencias Químicas en el año 1991, realizando la especialidad de Química Industrial en la Universidad de Santiago de Compostela, doctorándose en Ingeniería Química en 1996. Es profesor titular del Departamento de Ingeniería de la Universidad de Santiago y realizó estadías de investigación en la Delft University of Technology de los Países Bajos y en el CIRSE, Centro de Investigación de la multinacional sueca Mirmen en l'IPEC-Sur-Seine, en Francia, con una bolsa del programa Marie Curie de la Unión Europea. Sus líneas de investigación están vinculadas en el ámbito de la ingeniería química y ambiental, en temáticas relacionadas con el tratamiento de aguas, biorecuperación del litoral contaminado y recuperación de recursos de agua. Tiene publicados cerca de 50 artículos científicos y capítulos de libros, así como patentes nacionales y una de ellas internacionales. Dirigió 7 tesis doctorales y participó en congresos y diversos proyectos de investigación europeos, nacionales y autonómicos, así como en diversos contratos de investigación con empresas públicas y privadas. Con este bagaje realmente creemos que es la persona idónea para aclarar nuestras dudas y devolvernos la luz en un tema que, como él mismo eligió como título, los ciudadanos de Compostela nos merecemos. Bienvenido, muchas gracias a todos. Quería agradecer en estos momentos la oportunidad de darme esta oportunidad dada para debatir un tema que es de actualidad en este foro ante un público bastante numeroso y creo que muy sabio, por lo que veo. Entonces, en ese aspecto, disculpe si en algún momento voy muy rápido o salto algo, se puede preguntar en cualquier momento, no hay ningún problema en absoluto. Me voy a debatir. Si me permite, pues bien, como indicaba Manuel, pues este era el título que habíamos escogido, la presentación, simplemente porque creemos en él. Compostela sí merece depurar sus aguas residuales, sí merece hacerlo de una forma adecuada. Voy a cambiar ahora para galego. Bueno, vamos a ver si funciona esta tecnología. Ben, todos estamos ao tanto de un tema que é moi actual a día de hoxe, non? A depuración de aguas en esta cidade de Santiago de Compostela. Na prensa, unha semana si e outra tamén,
aparecen noticias relacionadas, non? Pois hai un proxecto de depuración, o grupo de goberno, por rexeito ao que se lle ven condicionado desde fora. Ten outra opción, desto falarei despois, porque teño unha parte neso, de responsabilidade, unha pequena parte. E, obviamente, bueno, que a historia continúa. Agora o grupo de goberno está lesando para validar a opción que pensa que pode ser a opción viable, ¿no?, para depurar as aguas de Santiago, ¿no? Entonces, bueno, vemos todo tipo de titulares, ¿no? Entonces, bueno, ahora simplemente voy a por algo que non ten nada que ver coa prensa, que é un poquinho de ciencia. A ciencia na depuración de aguas residuais é bastante simple. Tan simple que pensemos, a ver, con que poderíamos prescindir nas nosas visendas, nos nosos fogares? Quizás de moitas cousas, pero aquí nadie querría prescindir de agua. De agua potable, que, tras seu uso, produce agua residual. Tampouco podemos vivir sin electricidade ou sin medios de comunicación modernos, internet e todo eso, ¿no? Bueno, sí se pode vivir, pero bueno, a vida é diferente. Entonces, claro, cada vez que fregamos os platos, ou botamos unha lavadora, ou fregamos o chão, ou nos duchamos, estamos xerando auga contaminada, auga residual. Esa auga residual vai a parar o entorno, aos ríos e aos mares. E, obviamente, se a auga fora igual de poluta que non la suministraron, non habería ningún problema, pero vai cargado de contaminantes. Estes contaminantes, por si son un problema, pois causan diversos efectos. Por exemplo, miren que bonitas vistas. Miren, ven un veleiro fantástico. Esta fotografía é dos Xogos Olímpicos da etapa previa, en China, en Qingdao. É unha cidade costeira de China, bastante populosa. Un mar verde. Aquí o mar non é verde. Por qué? Porque se encheu de algas. Este no 2008 e isto, outra vez, no ano 2013. O sea, volve a carga. Por que se produce eso? Porque verten aguas maltratadas, o sea, con tratamento deficiente ou non tratadas, e isto causa eses efectos ambientais, entre outros. Estes efectos a veces pode ser impresionante, incluso a vista de satélite. Miren, por exemplo, estas imaxes, isto é o Mar Caspio, aquí a desembocadura do río Volga, e ven zona verde, isto porque está en verde, porque aquí medraron as algas, porque medran aí algas, aí moitas, que por aquí non tanto, pois que reciben as aguas contaminadas, entre comillas, do río Volga, non? Cos fertilizantes, da agricultura, aguas residuais, etc. E o mismo pasa no mar Báltico, no mar interior, bastante interior, diría. Non? Entonces, bueno, son efectos, pero hai moitos máis, non? Pois, obviamente, verter aguas residuais sin tratar de forma xeral, efectos ecosistemas, pode producir, entre moitas cousas, pois morte masiva de peixes, como esta imaxe famosa aquí. Tamén hai outra preocupación por o feito de verter aguas residuais sin tratar. Nas aguas residuais, sinto moito, todos vamos ao baño, non? E facemos nosas necesidades, entre outras cousas, van excretas. E, obviamente, hai microorganismos. Estes microorganismos, bueno, hai nos moi benignos, pero hai nos que non son tan benignos, non? Hai de todo, bacterias, protozoos, virus, elmintos, bueno, un pouquinho de todo. Non habería ningún problema se non fora porque algúns deles transmiten enfermedades ou causan enfermedades. Entonces, hai un tema sanitario. Temos tamén que tratar as aguas residuais para evitar espallar enfermedades sin máis. Entonces, non só un tema ambiental, é un tema tamén que afecta a sanidade humana. Ben, a hora de caracterizar os contaminantes das aguas residuais, como o facemos? Por unha forma un tanto peculiar, non? Pois agrupamos os contaminantes, pode haber miles de compostos orgánicos, contaminantes e inorgánicos, non? Os agrupamos por familias, en compostos orgánicos, materia orgánica. Entonces, somos tan bons que distinguimos entre aqueles que están en suspensión, que non se disolven en auga, e aqueles que sí se disolven en auga. Un exemplo destes últimos, azúcar, se mezclamos auga e azúcar, se disolve o azúcar. Eso sería contaminación orgánica disolta. Outro exemplo do primeiro, pulsos do café, eso non se disolve prácticamente e permanece en suspensión, e contaminación orgánica e suspensión. Ben, asociada a esta contaminación orgánica,
Hai outro tipo de contaminación, que é contaminación de tipo de compostos de nitróxeno, que causan efectos ambientais. Hai algúns que están asociados á propia presencia de materia orgánica. Explícome, nitróxeno, a materia orgánica de tipo natural, pois tenemos proteínas, as proteínas teñen nitróxeno, por efecto de verter aguas con proteínas, pero temos nitróxeno, de acordo? Pero aparte deste tipo de nitróxeno orgánico, temos outro nitróxeno das aguas residuais e o amonio na urea, que rapidamente se introduce nas redes de sumidoiros, pois xera con moita facilidade amonio e non amonio. Este é o contaminante adicional. E aparte disso, pois que temos máis fósforo asociado a outra vez a compostos orgánicos. O fósforo é un elemento vital para a vida. Sin fósforo non hai vida. Entonces, no ADN, no ARN, ou nos fosfolípidos que teñen as nosas células, ou todas as células dos seres vivos, hai fósforo e, por tanto, aí está presente. E aparte deste fósforo, hai fósforo de tipo inorgánico. Usamos moitos fosfatos, desde refrescos hasta, por exemplo, detergentes, non? E eso se verte antes ou despois nas aguas residuais. E aí están presentes, non? Entonces, agora, moi rapidamente, me van a permitir dar así, unhas dúbidas de como se mide, como se determina. Químicamente, isto como se mide, de acordo? Porque o que non se mide, non sirve de nada. Que é moito, pouco, ben. Entón, aquí xurden términos para medir a contaminación de todos os compostos, de todo tipo de compostos de materia orgánica, de suspensión de solo que temos, en términos de un término que parece algo raro, demanda química de oxígeno. Que é esa demanda química de oxígeno? Ben, pois, falando en plata, sería a cantidade de oxígeno que necesitaríamos para oxidar totalmente a materia orgánica a CO2 e auga, de acordo? E o facemos con oxidante forte, que é dicromato de potasio. O facemos no laboratorio, se mete unha mostra de agua residual, se mete o dicromato de potasio, se acidifica, se valora e se sabe canto oxígeno equivalente representa a materia que hai aí en suspensión agua residual ou disolta. Entonces, un término, demanda química de oxígeno. Complementario con este, para medir materia orgánica, tamén temos outro término, demanda biolóxica de oxígeno. É complementario, explícome. Demanda biolóxica de oxígeno é un ensayo moi simpático. Miren, imagínense, unha botella, lle metemos agua residual, a pechamos, e dentro da agua residual hai microorganismos, hai bacterias aerobias que consumen oxígeno a oxidar a materia orgánica. Pois ben, estes compostos, estas bacterias, pois nos van a determinar a cantidade de materia orgánica oxidable biolóxicamente ou bioquímicamente. Dei o nome demanda bioquímica de oxígeno. Además, demos un apelido a 5 días, DBO 5, demanda biolóxica de oxígeno, despois dun ensayo, 5 días dentro desta botella. Demos un número e aí está. Temos outra forma de medir contaminación orgánica. Porque, se non fora pouco, lembrense que antes mencionaba, atención, temos compostos en suspensión e compostos de tipo disolto, non? Entón, como determinamos compostos en suspensión? Dunha forma moi simple. É tan simple como coller uns filtros de fibra de vidrio, filtrar unha mostra de agua residual e por pesada. Pesamos o filtro limpo, pesamos o filtro unha vez seco os sólidos en suspensión retidos e determinamos así a cantidad de sólidos en suspensión nas aguas residuais. Estou mencionando parámetros que despois aparecerán na legislación. A parte desto, antes falei compostos de nitróxeno, compostos de fósforo. Ben, nos laboratorios temos diversos métodos para analizar compostos de nitróxeno, compostos de fósforo. Nitrito, nitrato, amonio, nitróxeno orgánico, bueno, cousas destas. Ortofosfato, fósforo total, temos diversos ensaios. E todo se basa en usar un aparello aí moi simple que chamamos espectrofotómetro. Ben, simplemente se botan os reactivos e miramos a cantidade de fósforo, de nitróxeno ou deses ións que aparecen aí sinalados. Ben, desa forma temos sinalados que contaminantes hai e como se miden. Ben, e agora, e que cantidade hai nas aguas residuais de tipo urbano? Isto é importante. Antes dixen que se non medíamos estábamos mal. Como vamos a resolver un problema se non medimos e non sabemos hasta onde chega o punto de solución final? Entón, aquí mostro características de aguas residuais.
vou ensinar unhas cousiñas. A verdade, gustaríame pasear por aí por o pasillo, pero... Digo, porque está aí sempre... Xoitase de ben? Son a persona que sempre en voz alta. Entonces, fíxense, agua forte en Meguedei, que pasa? Agua ten moita fortaleza, non? Miren, vou explicar. Agua forte é aquelas zonas onde usan pouca auga, ou teñen pouca disponibilidade de agua. Por exemplo, vamos a Alicante, ou vamos a Cartagena, ou vamos a Almería, e vemos as aguas residuais, nesas zonas, na mirada parte de agua, teñen pouca auga, e a auga é moi cara ali, é moito máis cara que aquí en Galicia, e nos encontramos con aguas deste tipo. DQO 1000, DBO 400, sólidos 300 e pico, nitróxeno 85, fósforo 15. Ben, despois ven que hai unha de tipo medio, DQO 500, non o sigo lendo, senón é un poquinho aburrido, non? DQO 500, queremos con ese. Pois esa sería unha agua típico Galicia cando para de chover. Cando para de chover e non está a chave de agua falta, podemos observar este tipo de aguas aquí. E cando chove algo, pois xa nos baixa a aguas de tipo débil. Ou, atención, cando a población usa en demasiado porque é gratis, porque é moi barata ou porque sobra agua, non? Entón, nos podemos encontrar con aguas deste estilo. Ben, que se observan nas depuradoras de aguas residuais de Galicia? Pois normalmente aguas de tipo medio, cando non chove pouco, e débil cando empeza a chover, e atención, hiperdébil cando chove demasiado, nos aseguro, con concentracións inferiores a as que aí se sinalan. Ben, a donde hai que chegar? Porque eso é importante, sabemos onde estamos, cal é o noso objetivo final, chegar a un destino, cal é ese destino? Pois é a lei, les plurales, non? Plurales, non ben. Ben, entonces, que indica a lei? Primeiro, hai unha directiva, bueno, aquí a xente de dereito sabe moito mellor que a min, e só indica a pedido, directiva comunitaria. Atención, palabras maiores. Eso é unha legislación de obligado cumprimento nos países de toda a Unión Europea. Agora, o pedido directivo é comunitaria. O sea, en Lituania hai que alcanzar estes niveles, sí. En España tamén, en Italia tamén, en Bulgaria tamén. É de obligado cumprimento. Entón, que nos di esa lei? Pois de QO 125, lémbrese do que partíamos. 500 dos 50, pois hai que chegar a 125. DBO 25, sólidos 35. Nitróxeno 10 e fósforo 1 se é necesario eliminarlos. Ben, no caso de Santiago de Compostela hai que citar que o Goberno Autonómico a través de Augas de Galicia ditou un plan hidrolóxico Galicia e Costa onde señala niveis máis estrictos. Isto se pode facer? Pois claro que sí, na propia directiva recolle isto. Oye, isto é o mínimo, pero se queredes ser máis duros, podedes. Entonces, a donde hai que chegar? Para o caso Santiago, DQO 50, DB8 medio, sólidos 25, nitróxeno 10, igual que a comunitaria, e fósforo un pouco menos, 0,68. Aí é onde hai que chegar. Ben, entonces agora sabemos o que, espero, porque hai unha agua residual, como é unha agua residual, é a onde hai que chegar. E agora, como? Como facemos? Como chegamos aí? Como logramos reducir os niveis de contaminantes? Para iso existen as estacións de depuración de agua residual. Esta é unha pequena animación, pero basicamente casi todas teñen o mesmo esquema, máis ou menos. Ben, hai unha primeira etapa de pretratamento. A verdade é que a depuración de aguas é terriblemente simple. Mirad, se empeza polo fácil. Facemos como nas casas, ou os nosos estudiantes no centro, non? Empezan polo fácil, non? É que é o fácil de eliminar as aguas residuais. Pois o que se separa fáciles, sólidos moi grosos, de gran tamaño. Atención, a agua residual pode levar algo que mida micras a cousas de varios milímetros ou centímetros. Areas, grasas que flotan moi ben, aceites, eso se separa moi ben. Eso se separa no que chamamos de tratamentos. Non? Son sistemas para separar cousas fáciles. Despois, que nos queda na agua, a vez que separamos o fácil? Pois, sólidos orgánicos que decanten mal. Imagínense unha especie de caldo de domingo que deixamos repousar nun vaso de vidrio e que vai repousando, e observamos que se forma un pouso no fondo.
que pasa, hai sólidos en suspensión de tipo orgánico que decantan. Eses sólidos que decantan, pero decantan regulín, os separamos mediante o que chamamos tratamento primario, unhas grandes balsas de decantación, chamados decantadores primarios. E despois que se fai? Todo o que queda na agua residual que é materia orgánica disolta, coloides e sólidos que non decantan. E iso como se elimina? Mediante reactores biolóxicos. Se utilizan microorganismos aerobios que consumen oxígeno para oxidar os contaminantes presentes na auga. Esos microorganismos medran no que chamamos reactor secundario ou reactor biolóxico e de aí extraemos lodos enriquecidos en microorganismos que procesamos despois. Vertemos unha auga depurada. Este sería o esquema de unha depuradora clásica. Por tanto, pretratamentos para separar o fácil, tratamentos primarios para separar sólidos que decantan e tratamentos secundarios para separar compostos biodegradables, para mineralizarlos máis ben. Ben, algunhas fotos, por exemplo, estas son fotos da instalación actual da depuradora de aguas residuais. Isto foi unha visita técnica de aí 10 anos, non? Entonces, ven algúns estudiantes, sistemas de cribado. Aí se eliminan os sólidos con moita facilidade, os moi grosos, de acordo? Desde cousas que non deben ir na auga, como toalliñas ou bastóns para limpar orellas, eso ten que ir con residuo sólido urbano, non con agua residual. Hasta de todo. Vexo por aquí xente que sabe máis que mí, así que non vou a decir nada. Ben, despois, para facer o tratamento primario deses sólidos orgánicos que decantan, pero decantan relativamente mal, temos grandes balsas de decantación primaria. Este, por exemplo, é un dos 4 decantadores primarios que hai na área de Silvolta, que depura as aguas de Santiago de Compostela. Ben, como é, non? Unha gran balsa, e simplemente polo fondo se introduce, aquí pola parte central, a agua residual, pero se introduce no fondo, e a agua vai subindo, ascendendo hacia arriba e deixando os sólidos no fondo. Ben, esa é a forma de facer o tratamento primario. E despois chega o que chamamos tratamento secundario ou tratamento biolóxico. Son casi sinónimos porque un tratamento secundario exige unha etapa biolóxica de tratamento. Voulles enseñar unha foto que non é Santiago de Compostela, esta é a de Cangas, pero bueno, como esta depuradora construiu unha empresa radicada en Santiago de Compostela, a poño, non indico cal. Igual se mete a outra, non? Entonces, todo isto que está subliñado no amarelo que é a etapa de tratamento biolóxico da depuradora. Por que resalto isto? Fíxense a finca da depuradora. Se ve perfectamente o vallado perimetral, este edificio de control, estes pretratamentos. Nestas pequenas depuradoras non son por decantacións primarias, sino as grandes depuradoras, pero o que quería mostrar con eso que os tratamentos biolóxicos ocupan moito espacio dentro da depuradora e teñen basicamente dúas pezas. Un que lle chamamos reactor biolóxico, onde pomos en contacto microorganismos, contaminantes e oxígeno, e hai unha reacción materia orgánica oxígeno para dar dióxido de carbono, agua, nos microorganismos que son novos lodos. Esos novos lodos, xunto con todo o demais que decante, se leva a un decantador, a un segundo decantador, refiro o nome un pouco original, decantador secundario, é o segundo decantador, vale. E os separamos aí, da agua tratada. Ben, mostro esta imaxe porque estaba en fase de probas hidráulicas e se veía a obra civil perfectamente. Este é o que hai en Santiago de Compostela na actualidade, non? Temos un reactor de lodos activos, disculpen por este nome, pero que vou utilizar a partir de agora, é reactor biolóxico para depurar as aguas, vía aerobia, elimina contaminantes, bueno, todo moi ben. Ven aquí que hai uns... Isto que son os motores, para que? Para mover uns agitadores, para que? Para introducir o oxígeno que se necesita para a reacción. Ben, esa é unha parte do traballo, porque no tratamento secundario hai unha segunda parte que é separar o lodo da agua xa tratada. E isto, como se fai? Decantadores secundarios, unha vez máis, fíxense un dos casos de decantadores secundarios da depuradora de Silvolta, non? Podía por calquer depuradora, pero, bueno, tiña as fotos, creo que iba sendo ahora, non? Sendo perfil desta presentación como é. Ben, e agora,
vou a entrar a facer un pequeno resume donde se sinale brevemente en que consisteu esa idea que xurdeu na prensa, en algúns titulares que viron aí, de que pasa hasta aí uns meses, sabíamos que a depuradora igual se facía en un lugar que se chamaba O Souto e agora aparece de novo no Candeleiro, pois que igual se deixa pois en Silvouta é o lugar onde está a depuradora actualmente, onde funciona. Esta é unha foto aérea. Entón, me ensinaron aí, mire aquí, fase 1, decantadores primarios, decantadores secundarios e reactor biolóxico secundario. Fase 2, decantadores primarios, decantadores secundarios, reactor biolóxico. Isto que pre-tratamento donde separamos o que se separa fácilmente. E despois, a maiores hai unha fase 3. Eu vou a indicar a cronoloxía desta depuradora. Ben, trata non só a agua residual de Santiago de Compostela, senón tamén dunha parte de Milladoiro. Se verte directamente a recibe a depuradora, non só depura as nosas aguas, tamén de parte de Milladoiro. Que máis? Posta en marcha. 1982, choveu, verdad? Foi dos primeiros depuradores de agua residual, se non me equivoco, de España. Foi unha das primeiras. Conocí algunha das persoas que a puxo en marcha no seu momento e me indicaban que había enxeñeiros que estaban diseñando depuradoras que pasaban por esta depuradora para saber como realmente era unha depuradora. Parece un contrasentido, pero era así, naqueles momentos. Estamos falando de aí bastantes anos, 36 anos, e obviamente as cousas cambiaron. Ben, 1982, fase 1. Se fai o diseño de libro, pero as cousas son pouco tercas. En Santiago chove e apareceu máis agua da que correspondía según o libro. Os libros son a bibliografía, os códigos de identificación, non? Entón, en 1992, tamén choveu, 26 anos, se executa o que se chama fase 2. Esta é a fase 2. E moi recientemente, estou falando tan só 2 anos, temos unha nova fase, fase 3. Ben, caudal tratado en fase 1 e fase 2, 49.000 metros cúbicos ao día. Esperábase que nunha localidade de Santiago de Compostela con 100.000 veciños, como máximo, 1.000 estudiantes, etc., pois generara en tempos primixenios 20.000. Non chegou, 40 e pico mil, non chegou. Había máis agua realmente para depurar. Entón, se pone en marcha moi recientemente a fase 3. Recibo un nome moi curioso, Biotiflow. Comentar que este é un reactor moi compacto, apenas se ve. Fíjense, estou sinalando aí con punteiro láser e apenas resalta sobre todo o demais. Pois este trata 20.000 metros cúbicos, casi tanta agua como fase 1 ou fase 2 por separado. Xa ten unha capacidade extraordinaria de tratamento, non? Sinalar que este sistema foi o primeiro que se puxo en Europa desta tecnoloxía. É unha tecnoloxía francesa, por certo. Esta Biotiflow é unha marca registrada, por máis. Ben, pero que pasa? Pois hai un problema que ainda así, con fase 1, fase 2, fase 3, a auga residual urbana non recibe o tratamento que debe recibir para eliminar o que son compostos de nitróxeno e fósforo. Aquí PTNT significa fósforo total, nitróxeno total. Pois non se cumplen. Despois hai outra cousa, que a depuradora, as fases antiguas, pois bueno, xa están chegando ao final de vida útil, unha obra civil, bueno, pode durar máis de 40 anos ou 50, pero dá a casualidade que aquí a estrutura está colapsando. Entón, que compre facer unha renovación da depuradora. É necesario. O sea, de que trate toda a agua, é necesario. Ben, entón, aparece nun boletín oficial do Estado de hai uns anos, de hai 4 anos, unha declaración de impacto ambiental para facer unha nova depuradora para Santiago. Isto é bom, non? Hai que facer unha nova depuradora, e iso éramos conscientes todos, non? Entón, aparece isto. Incapacidade hidráulica do lugar actual da edade de Silvouta fai que haxa que ir a outro tratamento. Por que? Coas tecnoloxías que había naquele momento, consolidadas, non cabía unha depuradora para eliminar compostos de fósforo e nitróxeno. Dirían vostedes, que raro, o sea, elimino con todo isto
Materia orgánica non elimina nitróxeno nin fósforo, pois mala sorte é así, os reactores teñen que ser moito máis grandes, o sinto, mala sorte. Entonces, aí non cabía, e dai que hubiera que plantear outras alternativas. Quería mencionar neste momento que o Concello de Santiago de Compostela, contacto co Departamento de Enxeñería Química, non este ano, sino xa hai máis de un ano e pico, a idea era revisar o que era o anteproxecto de nova depuradora, no lugar do Souto, revisar as bases técnicas, había números moi grandotes, e unha das cousas que fixemos foi unha campaña para determinar se realmente os contaminantes que sinalaba a memoria eran os que puñan ou non. Entón, fixemos unha campaña de análisis, tomando mostras de agua residual, e determinamos as características da agua residual. Incluso con parámetros que non viñan na memoria e que sabíamos que para o diseñador de sistemas de eliminación de nitróxeno e fósforo lle eran necesarios. Nos o sabíamos, eles non, bueno, lle pomos esa información a maiores. Entonces, aquí hai moita información a maiores. Hai promedios, hai desviacións, isto sinala que a característica da agua non sempre a mesma, que varía co tempo, que varía coa hora, e hai límites, obviamente, de vertido para cumprir. Ben, tamén debo sinalar que colaboramos co Ministerio, concretamente o Ministerio ten unha axencia bastante competente que chamase AGRES, son enxeñeiros moi curtidos, con moita experiencia, fan o que serían os proxectos novos de novas depuradoras. Son moi experimentados. Entonces, eles medían caudales, nos medíamos contaminantes, e determinábamos algo simpático, kilos día de contaminantes que chegan á depuradora, que chegarían aquí, que había que tratar. Isto de QO, 22.500 kilos prácticamente. DBO, 11.500, sólido, nitróxeno, fósforo. Tamén os caudales máximo, e caudal medio. Este caudal máximo é o caudal máximo que se trataría en biolóxico, non na depuradora. En fin, na depuradora ainda se trataría moito máis que isto, pero recibiría un tratamento biolóxico axeitado hasta ese caudal, que é moi superior que o caudal medio que chega a depuradora. Ben, aí tenemos un plano de implantación de Silvolta e seus metros cuadrados frente aos 8 e seus metros cuadrados. Isto está extraído dese estudio directamente, non? É simplemente para que comparen a superficie da vella depuradora e a superficie da nova depuradora. Ben, e de aquí que aparece hai, diría, semanas, meses, poquinhos, nada. Este ano non é sorpresa. No seu momento, pois desde o Concello, claro, se preguntaba, bueno, se volta sería posible facer algo, mira, que como está todo, e como hai que seguir depurando as aulas mentras se ejecuta unha nova depuradora, non podes destrozar todo, porque o que vas a meter é agua residual sin depurar, é un delito, entonces non podemos facer. Entonces, bueno, aquí non hai espacio para facer nada novo, está todo construído, pero a sorpresa é que aparece ese algo. E que é ese algo? Pois isto que aparece, unha finca, a mesa, que pertenece á mesma finca da depuradora e que non tiene nada. E en base a isto, a cuestión foi, ben, e con eso é alguna cousa da que nos falamos, sería posible facer a ampliación da depuradora non en os Soutos, senón en Silvolta? Eso que quero responder agora. Entonces, fíxense, ese terreno que chamarei finca leste podería albergar un novo tipo de reactores biolóxicos que lle chamarei reactores granulares, son reactores de granulación aerobia, é unha tecnoloxía nova, non é de hai 100 anos como os lodos activos, non teñen moito a máis aló de 3 lustros, había moi poucas referencias hai 5 anos, agora hai máis, e fixemos as contas, e as contas si sinalaban, mira, é que aquí nesta finca xa un reactor de 2.000 metros cúbicos de volumen que ocupe 1.500 metros cuadrados moi inferior a da finca, podemos tratar o 50% do caudal e da carga de diseño. E coa tecnoloxía bella, é que non chegaba nin de bromas. Nada. Tería que ser 3-4 veces superior ao equipo. O sea, isto é máis que fato. Ben, este é a famosa finca leste. Teño unha imaxe, mira, aquí está o edificio de tratamento onde se reciben actualmente as aguas residuais da depuradora Silvolta. Hai tamén unha torre e unha línea de alta tensión, eso non o obviamos, obviamente, é un dato moi importante, que evitar.
Ben, entonces, en que consiste esa tecnoloxía granular? Pois ben, desde hai anos, os investigadores que nos laboratorios pois vamos investigando novos procesos, novas tecnoloxías de depuración. Esta tecnoloxía desenvolveuse concretamente nesa Universidade Técnica de Delft, donde fixen unha estaría en moito tempo, non? Resulta que esta imaxe mostra estes dous tanques. É unha depuradora con un nome casi impronunciable, non? Sería en holandés Harvefolde, ou algo así. Esa Harvefolde ten un reactor de evaluación aeróbica desde 2013 e ocupan 19.000 metros cúbicos e tratan 14.000 kilos día de DQO. Nós temos para tratar en Santiago 22.000 kilos día, non? Caudal medio tratado 28.000, pero poden tratar estes dous cacharriños 100.000 metros cúbicos día de agua, eles soliños. Teñen unha gran capacidade hidráulica para depurar agua. Por qué? Porque aí se fomenta que a biomasa, os lodos, le chamo con eses sinónimos, con moito cariño, non? Pois en vez de estar disperso de forma algo que decanta mal, forma unha especie de boliñas que decantan a gran velocidade. Eso é o que chamamos nos gránulos, non? Que son estas boliñas que ven aquí. Ben, outra imaxe, por exemplo, esta é unha depuradora en Irlanda, basta de novo, que está dentro do artigo, non sei que me dá. Esto, en Irlanda está pondo actualmente varias depuradoras de tecnoloxía granular para depurar aguas en diversas localidades irlandesas, non? Esta é unha delas para 41.000 habitantes, que sería a cuarta parte do que calculamos en Santiago, non? A imaxe, isto é para Río de Janeiro, non? En Brasil, construíuse para as Olimpíadas que pasaron ali en Río. E aquí, pois, temos sistemas de 13.000 metros cúbicos que actualmente tratan 3.000 kilos de DQO día, pero que están diseñados para tratar 24.000 kilos día de DQO. Carai, pero se eso é o que recibimos en Santiago de Compostela. Mais contas. Mire, comparación. A tecnoloxía verde de lodos activos, que chamaremos, e tecnoloxía granular. Que é isto? Pois son os microorganismos. En un caso, medran de forma compacta e decantan moi ben. En outro caso, tende a medrar moi poucos, formando estruturas moi abertas que decantan mal. Ben, isto é a clave da tecnoloxía granular. Vou enseñarles un vídeo grabado nos nosos laboratorios non hai 5 nin 10 anos, senón creo que hai 17 anos, ou seja, xa anduvemos por aí cerca. Entonces, quero que vexan como estamos agitando con aire, un reactor que ten esos gránulos, e así que paramos de agitar con aire, decanta rapidísimamente. Esta é a base do proceso. Ao decantar rapidamente, eses equipos tan grandes de decantación se fan máis compactos. Encima, os gránulos permiten reter no reactor os máis microorganismos. Un dato, non me gusta dar moitos datos hoxe, pero nun reactor de lodos activos da tecnoloxía antigo, 3-4 gramos litro. Nestes reactores, pois tranquilamente 8-10 gramos litro. Moito máis microorganismo, máis reacción, máis rápido, menos tamaño. Ben, entonces, que facemos unha vez que completemos esta fase 1? Se arranca, se trata de quitar a auga, e a fase 2, que todo isto a demoler. Ben, mira, aquí... Bueno, estos non son das obras de demolición, Esto é da fase 3, de cando graban a fase 3. Esa nova do 2016, Non vai a pensar que están en obra xa. Entonces, reactor biolóxico fora, decantadores fora, e aí está a nova fase 2 que me chamo. Esa nova fase 2 vai a tratar o outro 50% das augas. E queda espacio para un decantador primario, acórdense do tratamento primario, e tamén para facer algo que actualmente non se fai en Santiago, é importante para a sostenibilidade do proceso, para facelo máis barato, a ver, para que non suba tanto o recibo, que é a digestión anaerobia. Ben, todo eso, pues bueno, pues, se pode facer co espacio. Ben, vamos a ir terminando. Unha vez terminado eso, se devolvería fase 1, que é isto de aquí, estos decantadores que están aquí tamén. Parte sería ocupado por edificios para tratamento de lodos e outros para restauración ambiental. Ben, se podría manter, que é o clave,
Algo que se pagou recientemente, que é o que se chama fase 3, que este viu aquí Flora o Aura de 2016. Imagínense que se gastou bastantes cartos nesta, bueno, pois o abandonamos, xa está. Bueno, pois mira, aquí sería un aproveitamento e daría unha capacidade extra de 20.000 metros cúbicos día de depuradora. Se é necesario, pode-se depurar máis, por tanto. Ben, este sería a edade de volta remodelada. Ben, algo que nos preocupou desde a universidade, bueno, como o meu colega Juan Lema, que debo citar, porque tamén é alguén que pensou moito sobre isto, pois, en plan Pepito Grillo dicindo, mira, quero garantías totales. Eu traballei en temas de granulación, conozco os pros, conozco os contras e quero garantías totales, non? Garantías totales na vida non che é, non siento, non? En casa non sabe o que vai a pasar, compres un coche non sabe se se vai a averiar, bueno, mira, eso é parte da vida. Na depuradora Río de Janeiro ou Gardelbonde, pois bueno, vemos os parámetros de contaminación e saída e bueno, se adaptan bastante ben igual ao que os nosos requerimentos na edade de Silvolta. Sinalar que as aguas despois do tratamento biolóxico ainda recibirían un tercer tratamento que chamamos tratamento terciario para eliminar algún sólido de suspensión que salira desos tanques. O sea que ainda serían menores. Ben, entonces, como conclusións, creo que xa falei demasiado, hai unha que é importantísima. Si necesitamos e precisamos depurar todas as nosas augas e de forma convinte, cumplindo todas as directivas. Segundo, esa nova tecnoloxía de lodos granulares aerobios vai a deixar bella, para mí non, deixa bella o bello proceso de lodos activos que naceu en 1914. Primeira Guerra Mundial, choveu desde aquela. Pois ainda sigue activo ese proceso. Chega esta nova tecnoloxía, hai poucos anos, e vai a barrela. En 20 anos non creo que vexamos obras novas con lodos activos, moi poucas. Haberá alguna, pero poucas. Casi todo granular. Por qué? Porque o lodo decanta mellor sistemas compactos e menores custos. Mire que grazoso. E se cumple os criterios de vertido, fantástico. Esta tecnoloxía fai que sexa viable depurar as aguas en Silvolta. Pero atención, onde hai que depurar as aguas? Obviamente, esa decisión xa se verá. Obviamente, eu estou falando do estado da técnica. Hai unha decisión de tipo político, onde interveñen varias administracións, e onde, obviamente, o Concello ten a súa voz, a través de seus representantes. E hai outros condicionantes que me chaman limitantes. Ben, cada un fai un proxecto técnico, hai outras cousas, e aquí aparecen palabras claves, estudio de impacto ambiental, é necesario, non é necesario, tramitación administrativa sempre engorrosa, concursos públicos, as licitacións, horribles. E despois, e como se reparte o presuposto? Canto paga o Estado, canto paga a Xunta de Galicia, canto paga o Concello? Esas son as conclusións, e moitas gracias a todos por súa atención, que